y Paco López Rojas, su autor de esta publicación que vamos a presentar. Unha publicación que xira en torno a un dos grandes nomes da cultura do Ourense de Galicia, que é Xosé Ramón Fernández Oxea, de Benchosei, ¿no? E creo que o Ourense decir Benchosei, pues, sobran as palabras, ¿no? Estamos a falar dun dos grandes, vencellado, por suposto, a provincia, vencellado a un partido como o Pedro de Aguiar, coa súa obra adicada á parroquia de Santa Marta de Moreiras, ¿eh? Que se indica é un dos exemplos máis importantes do que é un achegamento á realidade do mundo rural, unha fenomenal descripción, un auténtico tratado da nosa llama e da xencia de Galicia, un concello como Pedro de Aguiar, que ademais ten a honra tamén de que así é Ourense, todos os concellos teñen persoeiros, Pereiro ten a Benchosei, pero tamén ten o Padre Feijóo e tamén ten o General Cachamuño, a quen idolatran en Vigo, pero era do Ourense de Pedro de Aguiar. Esa é a importancia dunha provincia como esta, que non ten límites xeográficos, unha mostra evidente de lo que é Benchosei.